O Concello de Noia acollía o acto de presentación do segundo trofeo Portus Apóstoli, a proba organizada pola Peña Ciclista Noela Master Team e a Federación Galega de Ciclismo, coa colaboración do propio Concello, terá lugar o domingo 11 de xuño. Este ano a cita será ademais valedoira para o Campeonato Galego Máster para as categorías 60, 50, 40 e 30. Dende a organización agardan unha participación próxima aos 200 corredores, procedentes de diferentes localidades galegas, así como tamén participantes de equipos portugueses e asturianos. O inicio da carreira está fixado para as 10:30 da mañá. Será un circuito maioritariamente urbano que percorrerá tamén os concellos de Lousame e Rois. É un pouco parecida ao do ano pasado. Vai constar de 4 voltas pequenas a un circuito que discorre polos concellos de Noia e Lousame. Dende o Concello destacaron tamén a importancia de poder acoller esta proba, valorando o traballo e o esforzo do Noela Master Team para poder celebrar esta carreira. Queremos agradecer á Federación que tuvese a ben elexir a nosa vila para a realización desta proba e, como non, a Peña Ciclista Noela Master Team, porque traballan moi duro para conseguir que todo isto sala adiante. Deronnos unha lección xa na primeira edición que se celebrou o ano pasado. A organización estuvo máis que de 10. Foi todo un referente nas probas de ciclismo de toda Galicia e por eso creo que este ano era merecido pois que esta Copa se celebrase na nosa vila. Nos sentímonos moi orgullosos dende o Concello de que Noia sexa por segundo ano consecutivo lugar elexido para a celebración desta proba, que ademais o ano pasado temos que decir que a proba estuvo moi disputada e que pudo incluso ter un vencedor da localidade. De organización destacaron tamén o apoio das distintas empresas e casas comerciais que colaboran coa proba, xa que sen a súa axuda sería impensable poder realizala.